a lingua galega goza dunha aparente boa saúde. É certo que hai un maior coñecemento da lingua por parte do alumnado. A xente nova emprega maioritariamente o castelán, quizáis polo uso das redes sociais ou quizáis por os cambios que se están a producir na sociedade. Que pensan os nosos maiores sobre este asunto? Como era o ensino cando eles eran novos? Estas e outras preguntas que vayan xurdindo serán o nexo entre dúas xeracións. Alonxadas no tempo pero próximas no espazo. Adiante, Silleda! Conectamos con Isabela e Noa, que van falar con Dona Pilar. Onde e cando naciches? Parroquia de Negreiros, No ano? no ano 1926. Vale. Sempre viviches en Silleda? Viví en Negreiros e desde o ano 62 en Silleda. A donde viaxaches? Non é emigrar, verdad? Non. Vise a Francia, Zaragoza. Zaragoza, Portugal, Asturias, Covadonga. Ti emigraches, non? Sí, E a onde? a Venezuela. En que traballaches? O primeiro ano de modista. E despois tivemos un restaurante no interior da nación. Vale. Ti sempre falaches galego? Sí, E ti crees que hoxe en día en Galicia somos acolledores cos inmigrantes? debíamos ser un pouco máis do que somos. Sí, verdad. Sí, sí. Crees que cada vez se fala máis ou menos galego entre nós, entre a xente nova? O sea, que crees? Que se fala máis galego ou menos galego? Eu creo que menos galego. Bueno, lembras algunha palabra galega que se usase cando ti eras pequena que ahora xa non? Ai, que deixa pasar. Non te lembras, non? Os garabullos. Eu creo que agora garamellos tamén se usa. Sí, Sí, entón son un pau pequeniño. un pau pequeniño? Sí, os garabullos. Pois sí, pode ser. Ti entendes o galego da televisión ou parece moi artificial? Eu me entendo moi ben, sí. Vale. Ti crees que é importante saber idiomas, non? Moitísimo. Vale, perfecto. Pensas que a xente nova quere saber como era a vida de antes? Sí, Sí. eu penso que sí. A miña te preguntan ás veces cousas de antes, os meus fillos. E vale, que crees que foi o que máis cambiou na sociedade entre os tempos que ti eras pequena e agora? O que nos dixeches antes de... Si antes antes as terras traballábanse moito a man, había que andar co sacho, e agora faise con maquinaria, con tractores. E antes camiñábase moito, porque non había tantos coches. Agora andas moito en coche. Vale, perfecto, pues ya está. Gracias. Moi ben.